A frota do cerco regresa ao mar a pesar de que o problema do prezo do gasóleo continúa. Os cerqueiros galegos verían lóxico amarrar se non estivesen en plena campaña. Os pescadores do cerco galego saíron ao mar despois de permanecer 2 semanas amarrados ao porto en protesta polos altos prezos do gasóleo, un problema que segue sen solución. Desde o sector sinalan que o que máis lles afecta son os só 20 céntimos que lles rebaixan cando eles reclaman un prezo fixo para poder sair a faenar en condicións. Son poucas, son moi poucas e a que máis daño nos fai é a do gasoi. O gasoi témolo que ter en 60 céntimos, 70, pódese ter, ainda se pode aguantar, pero con estes 20 céntimos nada, porque falo gasoi un día cos 20 céntimos menos e outro día da semana telo que volver a facer e falo cos mesmos 20 céntimos que che sacaron, o sea que non se saca nada. Hai que sacalos fijos, deixalo o precio do gasoi solo naquelo, 60 céntimos para todo o ano. Non se pode andar xogando con isto. Gonzalo Pérez recoñeceu o seu malestar pola forma na que se desenvolveron as negociacións coa Federación Nacional de Pesca en representación do sector, que lles obrigou a regresar a faenar a pesares de que aínda non se arrancara ningún compromiso concreto co ministro. O máis lógico, claro que era amarrar os barcos e facer a concentración. Eso era o máis lógico. Pero tiña que ser cando xa estábamos amarrados. Se estábamos amarrados, obligar ao ministro non esperar o martes, ese martes. Empezamos ao mar e por o martes a ver no que quedamos. Aquí que non fixo mal son os nosos representantes. Os barcos non van ao mar, xa que están amarrados, hasta martes a ver no que quedamos co ministro. Que era así, como tiña que ser. Pero fixeron fatal. E agora queren que amarremos os barcos outra vez. Non pode ser. Eu agora mismo non vou amarrar o barco. Por moi chulos que se poñan. Non vou amarrar o barco. Xa estuvemos amarrados, eles fixeron o mal, agora que vayan a negociar outra vez e que pidan o que queiran pedir. E se non lle dan, pois teñen que ir ao mar que non nos queda máis remedio. Desde Cerqueiro reclaman unha manifestación a nivel autonómico, xa que creen que a que están planteando en Madrid non servirá para nada. O que non había que empezar ao mar, pero claro, tínhamos que empezar hasta que o ministro dixera isto que iba a decir. Pero como non podíamos esperar debido a que temos dúas costeras que se nos poden pasar de calle e é o sustento da flota para todo o ano prácticamente, que é a rincha e a anchoa, non van camiñando moito, parecía que iban a camiñar máis, pero non van camiñando moito. E bueno, témola que pescar. Ahora, eu eso de facer unha concentración en Madrid un sábado ou un domingo, a mí parece unha chorrada, pero unha verdadeira chorrada. Si temos que facer unha concentración, que a faga cada autonomía, cada flota na súa autonomía. Nós, por exemplo, iríamos a Santiago, faceríamos unha concentración, e ben que non estamos satisfeitos co que se fixo. Así mesmo sinalou que durante estas 2 semanas case todo o cerco estivo parado e acusou ao arrastre de saír a faenar. Os barcos de cerco casi todos estuveron amarrados. Aquí que non estuvo amarrado foi unha flota das que máis gastos teñen, que é o arrastre. O arrastre non parou. Pararon uns cuantos. Mira, se tiñan que ir ao carro. Pero despois víanse en todos os portos, víase aí toda a costa, e estuveron os barcos descargando en Ribeira, descargando en Vigo, descargando en Muxía, descargando en Camariñas e descargando por onde andaban. E depois alá arriba, en Asturias.
Estuveron descargando, estuveron traballando. Barcos que teñen un consumo tremendo. Eses son os que non tiñan que ir ao mar, que son os que máis aquela. Agora que temos que apoialos todos, os que menos gastamos, temos que apoiar os que máis gastan. E son os que foron ao mar a fastidiarnos os recursos mentre nós estábamos parados. Eso sí que non está ben. O vicepresidente de Cerqueiros Galegos asume que o sector do mar nunca estivo unido, pero considera que agora é o momento. E aquí compras un barco tamén, non podes ter o barco amarrado, un pode o ter amarrado porque o ten pago, pero outros non. Outros ainda se debe moitísimo, e canto máis se retrase entre a subida de gasoil, entre tantos impuestos que nos están metendo constantemente, tan pronto queira empezar ao mar, o único que pode levar ao mar, o barco, é leválo aí afora e botalo ao fondo. Pero non lle vale para máis nada, porque se non vai levar ao banco ou a aseguradora, alguén lle vai a levar. Eso non nos vale. Eu digo que, aínda que esteamos divididos, que temos que quedar de acordo en facela cada un na súa autonomía. Noutra ocasión, o cerco estivera preto dun mes amarrado e aínda así sinala que houve algunha embarcación que non secundou o paro. Doutra vez fixemos unha parada, botamos un mes inteiro cos barcos amarrados, e houve quen se estuvo valendo de que mentres uns estábamos amarrados, outros anduveron ao mar, porque acababan de comprar o barco, diz que se encontraban moi mal, e era verdad, acababan de comprar un barco, e non é para deixar amarrado ao muelle, e tuveron que ir ao mar. Defendían ben porque, ao non ir os outros, o resto da flota ao mar, eles venderon o peixe como quixeron, pero así tampouco non pode ser, non pode ser. O certo é que o amarre agora mesmo ven inviable, xa que en caso de facelo desaparecerían moitas embarcacións por problemas económicos. Temos que amarrar. Amarrar hasta cando? Que nos desfasemos todos en menos de nada. Desfasémonos. Outra flota que estuvo tamén ao mar foi a de Artes Varias. As de Artes Varias tamén foron ao mar. Seguido, todos os días andaban ao mar. Uns a guerrear para outros. Eu xa dixen, eu xa hai moito tempo, botei un mes amarrado, non solucionamos nada, e o único que íbamos era ao tacho. Peor.